Bo día a todos e todas. Como vedes, estou nun programa de televisión local no que me van a facer unha entrevista para o seu telexornal de mediodía. Estou moi nervioso porque nunca me fixeron tal cousa. Antes de que chegue a periodista, teño unha cousa importante que dicirvos. Estiven no blog de Leoteca, vendo os vídeos dos circuitos, e vai a pasada. Funcionan á perfección, así que, como non podía ser de outra forma, o reto está superado. Deixovos, que a entrevista se vai comezar. Atentas e atentos. Bo día a todos e a todas. Son Raiola do Mencer, a vosa presentadora do programa favorito das mañás. Hai unha revolución total no CEIP Canos Arrús pola desaparición da radio de Leoteca, unha radio de moito valor sentimental porque pertencía á súa querida avoa Leonides. Nesta mañá conto coa testemunha do responsable deste sonado rubo. Bo día, Dr. Marconius. Bo día, Raiola do Mencer. Contanos, por que? Por que o fixeches, Dr. Marconius? No laboratorio paso moitas horas eu só investigando. Pensei que unha radio podería darme moi boa compañía. Entereime que Leoteca tiña unha radio que facía iso de maravilla e ocorreuseme a idea de roubala e iniciar un xogo moi especial cas nenas e nenos de primeiro para terme entretido e poder recuperala. Pero mira, unha cousa, e ti tes en mente devolvela? Onde agardas? Que a radio volva con Leoteca depende das nenas e os nenos. Se recuperan todos os retos que lles propoño, por suposto que a radio volverá xunto de Leoteca. De momento van por moi bo camiño, pero aínda lle quedan moitos retos. E tamén che digo, escoitar a radio de Leoteca faime moita compañía no laboratorio. Entón, Dr. Marconius, podes adiantarnos algo dos próximos retos? Claro, os seguintes retos terán moita ciencia, moito xogo e, sobre todo, moita investigación. Entón, xa podes adiantarnos o reto número 7, non? Sí, e para iso voume dirixir directamente ás nenas e os nenos de primeiro do CEIP Canos Arrús. Para superar o reto 7, teredes que facerlle unha entrevista a algunha persoa que traballe na radio. Pensade en equipo, as preguntas que lle queredes facer de xeito que cando a vexa pode aprender moito máis sobre o apoixoado mundo da radio. Como sempre, este traballo para que sexa un éxito ten que ser en equipo. Que reto tan interesante! Pois ata aquí a entrevista co Dr. Marconius, tamén coñecido como Caco das Ondas. Moitísimas grazas pola súa atención e vémonos despois da publicidade.